Fora do internado, do teto a boca, amplo vocabulario, grandes almacéns, a dúas rodas, moi cantoso, todo pola patria, noutra realidade mirando ao mar. Pois... do teto á boca, Do teto a boca, que vicio tes, mi madriña, Suso. E a quen retamos? pois a Brais, xa que vou de cadros e el de rayas, pois... Pois veña. a Brais. Sí, a verdade que sí, levantes unha policromía moi similar. Brais, imos velo. Os alimentos derivados do leite máis consumidos, segundo Aprende Institute. Cantos me dis? 2. 2, Suso. 4. 4, Brais. Achanto. Achantas. Pois veña, Suso, dalle 30 segundos, tempo. Yogur, É correcto. queixo, O queixo é correcto. leite condensada, É correcto. queixo fresco. Queixo fresco non. A ver, ó, teme que salir. Horchata. Or... non. A ver, queixo. Queixo fresco, queixo... Suso, podes me explicar o da Que sei, a cabeza, blanco a cabeza. Sí, riquísima horchata, horchata de leite de toda a vida. A ver, Susiño, céntrame, céntrateme, mira, tiñas. Tamén, a manteiga, Buah. a nata, tío, a nata. Despois tiña o soro de leite, a callada, que é a cuajada, o requeixo, o xeado e doce de leite. Mima.